Ola, vale, este va a ser un vídeo para explicar un pouco como se fai un comentario de texto en Historia da Filosofía cos criterios sempre de fondo de segundo de bacharelato para as PAO que van a ser neste curso que ven, neste ano que ven, 2026. O primeiro que vamos a mirar é un pouco o índice do que vamos a seguir. Vou anunciarvos un pouco do que vamos a facer. Mas primeiro, o principal para facer un comentario de texto é, como é normal, ler o texto e entendelo. Despois, centrarse nos problemas filosóficos que propoñen tanto o texto como o pequeno enunciado, o tema que vos dan para facer os exámenes e os comentarios de texto. Logo vamos a aprender un pouco que é o que define realmente un párrafo, porque é algo que normalmente olvidades e que é moi importante, tanto visual como temáticamente os párrafos teñen que estar claros. Logo falaremos un pouco a estructura, unha introducción, un corpo e unha conclusión, os propondrei varios exemplos, e logo ao largo de todo iremos tamén reflexionando sobre os contidos, é dicir, máis a información que vos xa decides que chapar, que quer memorizar, non? En todo este proceso vamos a utilizar como exemplo un comentario de texto que xa está feito, que ten como tema proposto de Platón, Ética e Política sobre o texto 1 das PAO deste curso, e con estes párrafos, unha introducción, unha serie de párrafos para o corpo e un párrafo de conclusión que iremos lendo. Bueno, entón vamos a comezar. Bueno, o primeiro que hai que facer, claramente, isto de sentido común, ler e entender o texto. É dicir, os textos que caen en PAO están traballados desde sempre. O sea, desde o principio do curso están definidos. E neste caso vamos a centrarnos en un texto que é de Platón. Para facer este comentario utilizaríamos estes primeiros párrafos. Se vedes aquí, tedes as palabras clave, que serían fala das tres cualidades da alma, da excelencia, fala de como debe ser como somos os seres humanos, é dicir, a antropoloxía, de como debemos vivir, a ética para cadar a felicidade, e de como lograr a armonía e a xustiza tamén na cidade. E hai unha frase que se repite unha e outra vez con distintas expresións: a cada quen facer o que por natureza se lle corresponde, a cada un o que lle é propio. Entón, o que hai que facer é ler o día cando se fai o comentario o texto, pero sobre todo entendelo con calma e con contundencia, non deixar nada que quede fora. E para eso, neste caso concreto, se pode decir que este texto trata sobre o tema da xustiza. Fai referencias á concepción antropolóxica de Platón, as tres almas, fala das tres virtudes éticas e das tres clases sociais. E vos propoñen como tema o de a ética e a política en Platón. O tema sempre ten como referencia un problema filosófico. E problemas filosóficos hai basicamente 5. Que son sempre preguntas que os filósofos tratan de responder. En primeiro lugar estarían os temas da realidade, é dicir, se o texto o enunciado do tema alude á metafísica, física, que a realidade sería o tema central. Se alude ao coñecemento, e estes dous son estar sempre relacionados, se trataría de que vos fala dos tipos de coñecemento que hai, dos grados de coñecemento que hai, da clasificación do coñecemento. Sería un tema, e o problema sería que é o coñecemento, cal é a verdade. Sería a epistemoloxía. E logo os outros tres temas que son a antropoloxía, que é o ser humano, se vos fala de como somos, se fala de como debemos vivir, de que é o correcto e incorrecto, como levar unha vida feliz, o tema central sería a ética, e o problema sería que é o bo e o malo. E se é de o ben común, sobre como organizarnos, sería a política. Neste caso, vos dan ética e política en Platón, pero o texto alude a antropoloxía. Entón, antropoloxía, ética e política serían os temas centrais neste caso. E o problema fundamental sería que é o ser humano para Platón, que é o bo e o malo, é dicir, cal é o problema ético e cal debe ser a forma de goberno. Entón, sempre que vos dan o tema e os textos hai un problema filosófico debaixo que tedes que detectar a medida que o leedes. Entón, antes de empezar a escribir, tedes que ter claro e haber entendido ben o texto, traballalo en clase, traballalo o día do examen, recordar as cousas, estudiar, e logo diferenciar claramente cal é o problema que está de fondo. Entón, o problema que se plantea sempre é en un destos 5, neste caso da antropoloxía, o ben é sobre realidade, epistemoloxía, antropoloxía.
Fixadevos que no texto se dice, de varias maneiras, dice a cada quen segundo a súa natureza. Dicir, aquí está falando de quens, os seres humanos, e a natureza está aludindo tamén a algo da ontoloxía, pero se refire á natureza humana. Entón, o noso texto se centra en que é o xusto para o home, como vivir ben, é dicir, como, se somos de unha determinada maneira, a antropoloxía, decirnos e explicarnos, según Platón, como deberíamos vivir ben de acordo coa natureza que, según Platón, temos, e de acordo con como, unha vez que sepamos a nivel individual que é o que debemos facer, deixar moi claro no noso comentario que entendemos e explicamos ben a ética e a política de Platón. Pero seguramente necesitaremos facer unha boa alusión, alguna alusión a como entende el que é a realidade e o coñecemento, por son a base da súa antropoloxía ética e política. Entón, vamos cos aspectos formais. Moitas veces olvidades o que é un párrafo. Un párrafo é unha unidade escrita que é visualmente identificable polo voso lector. Para identificalo sempre se fai sangría, que é un espacio que se deixa na primeira liña, ou se deixa unha liña en medio. Pero todo párrafo sempre son varias frases que terminan con un punto e aparte. E ese punto e aparte ten que notarse, o lector ten que identificar claramente que hai unha serie de párrafos e que son visiblemente identificables. Pero ademais, cada párrafo ten unha unidade temática. Hai sempre un mesmo tema. Dentro, se aquí falades de cebolas, aquí falades de allos e no seguinte de patacas. Todo o párrafo son frases sobre os allos, sobre as patacas, sobre as cebolas. E temáticamente teñen que ir claramente diferenciados, unidos por nexos. Polo tanto, en consecuencia, cousas que o lector identifique para que poda cambiarse a temática, que sepa que va a cambiarse a temática e que hai unha relación coa seguinte. En canto á estructura, un bo párrafo, un bo comentario debería ter unha serie de párrafos ben estructurados e visiblemente. Normalmente se fala de que un bo párrafo debe ter unha boa introducción, un corpo e unha conclusión. Si pensamos en unha hamburguesa, que é un modelo que a veces visualmente nos transmite, a introducción sería o pan, con que de alguna maneira pechamos a hamburguesa. A conclusión sería o pan de abaixo e o corpo os ingredientes. O noso escrito ten que ter un párrafo introductorio, unha serie de párrafos de desenvolvemento, que son o corpo, a chicha, a carne que comemos, e unha conclusión. Vamos por partes. O noso párrafo introductorio debe ser o primeiro párrafo, visiblemente con sangría e con unha liña por debaixo e o punto e aparte, que de alguna maneira nos dice ten que ter unha serie de elementos imprescindibles para o comentario de texto en Historia e Filosofía. Nos ten que decir quen escribiu ese texto, cando o escribiu e donde. É dicir, ten que darnos os datos básicos, contextualizar. Ten que explicarnos cual é a tesis e o problema central do texto, debe dicirnos as ideas secundarias e nunca está de máis que hai unha frase final ou algo ao longo do noso escrito neste primeiro párrafo que nos anticipe o plan que vamos a seguir para que o lector nunca se perda. Se falamos do que, no donde e o cando, o texto é de Platón. Fala da súa antropoloxía, vamos a falar da súa antropoloxía, estamos centrando o tema. Pero nos temos que decir donde, Atenas, ou Alemania, se fora Hannah Arendt, por exemplo, ou de onde procede Aristóteles. Séculos IV e V antes do noso tempo. E aquí xa empezamos a falar del donde, unha crisis política e datos do contexto. O segundo elemento que ten que ter o párrafo introductorio, que tedes aquí sinalado, subrayado, que en color morado, sería a tesis central. Platón intenta responder á pregunta de como debe vivir o problema central, a ética. O ser humano, antropoloxía, para acadar a felicidade, a ética de non, e como debe organizarse a cidade para favorecer esa vida xusta. O tema central é este, e deberíamos decir algo da resposta que vai dar Platón, e que logo explicaremos. Despois, o seguinte elemento que debe ter todo o párrafo introductorio son as ideas secundarias. Neste caso, aludiríamos a súa conexión, como no párrafo de introducción metemos algo de contexto histórico previo, a ética que vai aparecer estrictamente relacionada á unidade do ser humano. Entón, estamos anunciando os elementos centrais e explicando as ideas secundarias que compoñen. Unha boa idea no párrafo introductorio é sempre incluir
un plan a seguir. En esta última frase que tedes aquí, temos posto o que sería o plan que vamos a seguir. Explicaremos primeiro a súa antropoloxía para logo ver a coherencia interna coa ética e filosofía política en Platón sen esquecer nin a súa ontoloxía dualista nin a súa epistemoloxía. É dicir, estamos dicíndolle ao lector que plan vamos a seguir. No párrafo introductorio, polo tanto, debemos meter a tesis central, debemos falar un pouco de quen, donde e donde surde un pouco de contexto e situamos rapidamente na historia da filosofía ao autor, Platón no noso caso, e é sempre unha boa idea falar algo das ideas secundarias que vamos a tratar e incluir sempre un plan de acción. Se pasamos ao corpo do noso ensaio, o noso corpo son todos os párrafos, e aquí tedes un exemplo con 5 párrafos que estarían representados cada uno por un cuadrado, teríamos o párrafo introductorio e 3 párrafos do corpo. Poden ser 3, 4, 5 ou 10. Todos esos párrafos, esta flecha sería o que indica, deben seguir un fío central que é o problema, o tema central que estamos analizando. Neste caso, a relación entre antropoloxía, ética e política en Platón. E nunca nada do que poñamos o lector pode perderse, é dicir, nada do que se vea ou se conte pode perderse a relación co tema. Non podes meter palla, ten que ir relacionada e o lector ten que sempre que saber cal é o problema filosófico, o tema central que estáis tratando. Entón, aquí tedes unha representación gráfica, cada rectángulo sería un párrafo e teríamos que ter moi claro, como lectores, cal é a relación entre todos os eles, sin engadir nada que sea arbitrario. Aquí tedes 2 exemplos de párrafos centrais. Aquí estaría o párrafo introductorio, un argumento, outro argumento, outro argumento, outro argumento, hasta chegar á conclusión. Aquí, vedes, os párrafos están visualmente claramente visibles, porque hai un espacio en blanco. Aquí, ademais, se coloca sangría, ademais do espacio en blanco. Isto sería o corpo, que tendría 1, 2, 3, 4 párrafos, e isto a conclusión. Sin léelo, xa sei cal é a estructura. Entón, xa sei como lector como facelo. Cando escribades, tanto a máquina, no ordenador, como cando facedes o examen en clase, iso debe estar claro. Se falamos do noso tema, do noso exemplo, vos vou propoñer unha estructura do corpo do vosso ensaio con 5 párrafos. O primeiro párrafo podría, por exemplo, centrarse do corpo, despois do párrafo introductorio, no contexto histórico, falar algo das polis gregas, do contexto filosófico, é dicir, como Platón recolle cousas dos presocráticos de Sócrates e contra os sofistas. O segundo párrafo podría darnos un pouco de contexto sobre o dualismo ontolóxico e epistemolóxico de Platón. Isto é importante porque é a base do planteamento de Platón. O tema central non é este, é a antropoloxía, a ética e a política. Pero previamente explicamos o dualismo ontolóxico e epistemolóxico porque o que é a realidade para Platón vai determinar o que é o ser humano que é un elemento da realidade. O terceiro párrafo podría, por exemplo, centrarse na antropoloxía, a teoría das 3 almas, irascible, concupiscible e racional. E as 3 virtudes que aparecen directamente relacionadas en el texto. Pero claro, teñen unha relación coa ontoloxía e a epistemoloxía que explicamos antes. O cuarto párrafo nos dedicaríamos a filosofía política de Platón e a utopía, coas 3 clases. 3 almas, 3 virtudes, 3 clases sociales. E o modelo platónico, e aquí analizaríamos. E o quinto párrafo do noso corpo tendría que dedicarse a un elemento central que vos piden en todos os comentarios de texto. As críticas posteriores a Platón, Aristóteles, Idade Media, e todo o que foron influenciados por Platón positivo ou negativamente. Nietzsche, por exemplo. Despois, unha vez que tedes ben plantexado todo o corpo, deberíades estar seguros de que revisades, de alguma maneira revisades que todos os conceptos clave do autor ou da autora foron ben tratados. O mundo sensible, o mundo intelixible, a súa ontoloxía, a idea, o forma, o dualismo ontolóxico, o tema do demiurgo, a cada quen segundo a súa natureza ben explicado, a valentía, unha das virtudes, alma concupiscible, idealismo, e alma irascible, reminiscencia como forma de coñecemento, goberno dos filósofos, alma racional, ciencia e opinión. É imprescindible tamén que faledes as outras virtudes, a sabiduría e a prudencia. Entón, hai que estar seguro de que todas estas palabras claves apareceron no corpo.
e ben explicadas. Vale, se pasamos agora á conclusión, a conclusión é o párrafo final, e é o que terminades co vosso traballo e deixades moi claro ao voso lector que entendichedes todo o que tiñades que facer e que o fixechedes ben, sin engadir palla e sin meter a pata con rigor. A conclusión é o último párrafo descrito. Resume de forma concisa todo o comentario de texto e deixa de algún xeito unha reflexión final sobre o tema ou o texto, o tema central e o problema filosófico. As conclusiones poden terminar a veces con unha cita, recordando aquilo de cada quen segundo o seu, poden ser unha síntesis, unha anécdota, a veces aquí un pouco depende do estilo co que escribades. E, finalmente, aquí tedes o exemplo de conclusión que está escrito no comentario que vos pusen como exemplo. En conclusión, a ética e política de Platón constitúe unha síntese profunda entre a visión do ser humano e a proposta inicial, que era o que decíamos na introducción e que explicamos en todo o corpo. O equilibrio interior da alma, as tres almas, mediante a dirección da razón, reflíctese na orde xusta da cidade gobernada polos filósofos, facendo posible unha vida feliz, é dicir, a ética na armonía, co cosmos, coa física e co ben supremo. A súa utopía de Platón se ben foi criticada como irrealizable ou perigosa por algúns filósofos, marcou a historia da filosofía a ofrecer o primeiro modelo sistemático de organización social baseado en principios éticos e educativos. Pensar a política con Platón e así interrogarse co vínculo entre vida boa do individuo e a justicia na comunidade. Con isto cerramos o punto de vista de Platón e de alguna maneira deixamos claro que fixemos todo o noso traballo. É sempre unha boa idea, de alguna maneira, facer un listado das cousas que de voso comentario, tanto se facedes en casa como facedes un examen, e primeiro, mirar elementos de contido. Explicachedes o contexto, explicachedes o problema filosófico, hai citas ou alusiones ao texto, se explicou a filosofía do autor, as ideas e conceptos clave están ben planteadas, e a crítica que logo se fixo este autor está ben definida e ben posta en relación con el tema. E logo, en canto á estructura, si temos unha introducción, un corpo ben desenvolto, unha conclusión. Os párrafos están ben feitos, son claras visual e temáticamente. Os conectores, revisamos a ortografía e revisamos a gramática. Vale, entón, en conclusión, non se pode facer un comentario sin ler o texto, sin organizar previamente na nosa cabeza que o que imos facer e organizalo unha introducción, unha conclusión e un corpo que nos leva desde a introducción á conclusión e que todos os elementos de contido. A única maneira de aprender a facer comentarios de texto é facéndos unha e outra vez. Non se aprende a facer comentarios sin escribir. Hai que escribir e volver a facelo. E se aprende a base de proba e error. Veña, moitas gracias, ánimo.